A Garda Civil de Boiro desartellou un punto de venda e distribución de droga no marco da denominada Operación Portal Chu. Na mesma detívose a dous veciños da localidade, ao parecer parella, acusados dun presunto delito contra a saúde pública, na súa modalidade de tráfico de drogas. Segundo informaron fontes policiais, a operación iniciárase xa o pasado mes de setembro, unha vez que se tivo coñecemento da posible existencia dun punto de venda de sustancias estupefacientes nunha vivenda da localidade. Unha vez localizado o inmoble onde presuntamente se realizaban as transaccións e tras recadar as evidencias pertinentes, a Garda Civil solicitou á autoridade xudicial unha orde de rexistro no domicilio. No interior da vivenda, os axentes atoparon 65 doses de cocaína, 9 doses de heroína e 718 comprimidos de metadona. Tamén lle interviñeron uns 3.275 euros en moeda fraccionada, 2 balanzas de precisión e diversos útiles para a manipulación das sustancias. Os dous prendidos xa pasaron a disposición do xulgado número 3 de Ribeira.